Sentinme moi feliz recibir este premio Ostana na categoría Xoven. Quero dar as grazas, en primeiro lugar, á comisión que considerou que o meu traballo podía merecer este recoñecemento. Gustaríame agradecer tamén moi especialmente o labor de atención e difusión das linguas minorizadas, que significa esta iniciativa, que é valiosa e que é importante na medida en que pon o foco sobre linguas que, dunha maneira ou doutra, existen nun equilibrio fráxil e tamén no compromiso coa diversidade lingüística, que evidentemente comparto e que é unha cuestión que me preocupa en especial. Escribir nunha lingua minorizada, como é o caso do galego, supón sempre un vínculo moi particular entre a escritora e o idioma, afecta de maneira decisiva as condicións de posibilidade, digamos, da propia escritura, da propia tradición literaria en que unha desexa inscribirse, de algún modo tamén continuar. O idioma é o lugar desde o que calquera escritora escribe, é o lugar desde o que observa a realidade, é o lugar desde o que se relaciona coa memoria, coa imaxinación e co pensamento e cos outros. Neste momento en que o galego afronta retos de futuro moi importantes, teño máis presente ca nunca que precisa dun especial coidado e dunha especial protección, e por iso para min é moi alegre, é moi estimulante entón a expectativa de pasar algúns días en Ostana e de que a miña lingua poida convivir alí con outras linguas do mundo. Así que moitas grazas.